día, boa noite. Estamos aquí nesta primeira emisión de Aboa, aquí en Twitch. Moitas gracias por acompañarnos neste primeiro programa. Espero que se escoite ben. E nada, bueno, a nosa idea inicialmente era, bueno, isto é algo provisional, isto é Aboa, estamos, está aquí no noso estudio provisional, temos ao lado o estudio principal, que estamos aínda adecuando, que esperemos que para o próximo mes se pode utilizar a pleno rendemento. E nada, hoxe pois queríamos estar no Parlamento de Galicia, pero como textualmente cito, non somos un medio aínda consolidado, pois estamos intentando consolidarnos para poder ir ao pleno do Parlamento. E nada, hoxe houve este pleno do Parlamento, o debate de política xeral, o debate do Estado de Autonomía, o debate do Estado da Nación, que constou de dúas partes principais. Pola mañá falou Alfonso Rueda, comentou, trazou as súas liñas políticas de actuación, e pola tarde tocou a rolda para todos os grupos parlamentarios, ademais de Rueda. E hoxe acompáñanos aquí connosco para comentar esta xornada da DEA, Lucas Álvarez, que aquí o temos connosco. Boa noite xa a todos, unha xornada longa no Parlamento de Galicia. E nada, imos a comentar un pouco por riba que foi o propio debate, un debate intenso que pola mañán comentábamos que estaría afastado, parecía que sería diferente da tensión de Madrid, pero parece que pola tarde non lle setou ben non ter siesta, non tiveron siesta, non lle setou ben, entón foi un debate moito máis tenso. Igual tiña moita picante comida do Parlamento. Pode ser que houbera picante e nada, un debate que pola tarde foi moitísimo máis tenso. Pola mañán estivo principalmente marcado por un Alfonso Rueda que empregou o seu discurso sen límite de tempo para basicamente defender o seu proxecto, para presentar un montón de alternativas, un montón de proxectos do seu goberno para basicamente o futuro que terá a Xunta de Galicia. E nada, unha tarde na que a oposición basicamente viu a contradecir moitas das cousas que o presidente dixo pola mañán. Primeiro un Armando Gea que centrouse moito en Ourense, como é normal no Parlamento, é un partido de democracia ourensana que ao final débese a esa provincia e polo tanto emprega o seu discurso para tentar sacar cousas para Ourense. O máis destacado dese discurso pode ser o momento no que o propio Armando dille a Rueda textualmente que espera que un cuarto dos fondos europeos vayan para Ourense, porque como son 4 provincias, hai que dividir entre 4 os fondos e ese cuarto que vaya por Ourense. Ese pode ser para a necesidade mellor, non? Efectivamente, ese pode ser para a cultura, para traer orquestas tamén. Pero fora das bromas, entrou xa despois Besteiro, un Besteiro que introduciu un debate máis centrado en Madrid, porque é verdade que a súa principal arma neste sentido pode ser precisamente o que el poida conseguir coa relación que teña co goberno central. Ao final é algo que xa se viu na propia campaña, como un Besteiro que centraba moitas promesas en moito tipo de proxectos vinculados a Madrid e vinculados ao goberno de España. E xa despois foi o turno da propia Pontón, a líder da oposición, e unha Pontón que tiña o reto do que vimos nos últimos meses, un Partido Popular que dixo que o BNG era o BNG do non, e tiña ese reto de basicamente falar das alternativas que o propio BNG podería presentar. E eu destacaría principalmente do discurso de Pontón unha mensaxe que eu penso que pode ser unha das claves do propio BNG de cara a futuro, que dentro deste Partido Popular de Alfonso Rueda que presenta tantos proxectos, algo que podemos destacar todos, a mañán estivo moi vinculada a moitos propios proxectos, en cada materia, moito proxecto, moita medida,
É verdade que Ana Pontón pois aí puidose centrar tamén en que pois esas medidas que se propoñen non se cumplen. Bueno, é unha mensaxe que evidentemente ten calado, porque evidentemente ti podes propoñer, pero se despois iso non se cumpre, se estás prometendo cousas irreais, pois despois iso pode provocar que sexa unha mensaxe que cale na sociedade, pode ser unha mensaxe que poida chegar a calar, porque evidentemente si o chegar ás próximas eleccións propio Alfonso Rueda, que falou hoxe, por exemplo, pois das vivendas que van construir ou das residencias, por exemplo, 24 residencias para Galicia, 24 novas residencias. Se chegamos ao 2028 esas residencias non están construídas, o BNG leva reclamando que Alfonso Rueda non cumple esas promesas, pois evidentemente o discurso vai a coller moita máis forza, evidentemente. É basicamente destacable, sobre todo, eu diría que iso, no? E despois xa no punto que todo o mundo comenta, no? Que é o máis mainstream, digamos, aquí en Galicia, pois é o tema de Altri, no? Un tema que neste día pois tivemos unha nova que Altri seguirá adiante a pesar de non ter os fondos europeos do goberno. Bueno, veremos como conclúe todo isto, ¿no? Porque evidentemente pois queda aínda tempo, ¿no? Para que Altri pois empece cas excavadoras, por así dicilo, pero bueno, evidentemente haberá que ver como transcorren os acontecementos, cales son as estrategias dos diferentes actores. Evidentemente, pois aí sí que hubo un claro enfrontamento entre a oposición e o goberno, un goberno que dicía que basicamente pois que a oposición dedicase a dicir que non a todo, no? É unha oposición pois que ven a dicir o que xa se lo vai dicindo moitos meses, no? Que isto é unha bomba ambiental e que evidentemente non interesa, porque non interesa porque estamos falando pois de algo que poide acabar co medio de vida de moita xente, non? Entón, bueno, unha xornada, como digo, que centrou moitos aspectos, pero que ao final nos acaba por concretar en dous temas principais, en un tema principal, diría eu, no? Que pois o futuro industrial de Galicia, é dicir, un debate que ven moi centrado en Altri e que ao final o que eu penso que denota finalmente que non hai un debate industrial, diríamos, máis alá de Altri sí ou Altri non, é dicir, non parece que se presenten demasiadas alternativas, non? É dicir, estamos moi centrados e moi anclados nisto, non sei ata que punto para os partidos é bo de cara ao futuro en centrarnos basicamente nisto, non? Sen pensar noutras alternativas. Mesmamente alternativas o mellor pois que teñen que ver coa tecnoloxía, co I+D+I, non sei, que a única solución que se plantexe sexa Altri, non sei ata que punto isto é así, e despois que tamén a propia oposición o centra así, no? Porque é verdade que a oposición ao final está criticando pois que non é o proxecto que necesita Galicia, pero non hai un proxecto alternativo. Entón, claro, estamos nun punto un pouco estancado, eu creo que tamén atropellados por basicamente unha situación que agora estamos tendo este debate cando xa pasou o tempo. É dicir, isto é un pouco como o debate que tivo a Unión Europea agora sobre se invertir máis en defensa ou non, no? É dicir, é algo que chega xa atropellado, un debate que xa tiñes que ter decidido sobre cal é o futuro. Eu penso que a cuestión non é tanto sí ou non, senón como, realmente. Estamos como anclados no momento no que falamos de sí ou non, cando realmente temos que estar centrados en que facemos, como facemos, para que facemos e por que o facemos. É unha planificación seria. Os diferentes actores debatiron e comentaron cales son as posibles solucións, no? Ao final, pois, bueno, evidentemente veremos como se desenvolve isto. Eu penso que Altri, por dicilo así claramente, como di Miguel Ángel Rodríguez, Altri va pa'lante. O sea, eu penso que Altri vais a acabar instalando por A ou por B, veremos con que axudas, sen axudas. Eu creo que a situación é clara.
e ao final é como cando se plantexan pois a idea de pois establecer certas alternativas no Parlamento. Pódense propoñer alternativas, non van sair adiante, porque hai unha maioría absoluta. Pois isto mismo. Ao final, todos sabemos cal pode ser realmente o resultado. Se ao final é basicamente plantexarse escenarios que eu penso que non van a acontecer. É dicir, é como pensar que agora que os partidos teñen un momento, no, de presentar as propostas, o venres votaremos e demais e tal, os partidos votarán, pero ao final vais a aprobar o que o Partido Popular queira porque ten unha maioría absoluta, é dicir, gañouse a maioría absoluta. É así, a democracia funciona así, basicamente é moi difícil que a oposición aprobe cousas, teñen que ser cousas pois que o propio Partido Popular este de acordo, entón, ao final, pois, estamos un pouco nese punto, non? E logo, bueno, pola mañá comentamos un pouco, bueno, vamos ir un pouco por orde, non? Pola mañá foi a cuestión do, bueno, onde Rueda presentou as súas propostas, non? Como dicíamos antes, e, bueno, chamámonos a atención que, bueno, tivo 4 grandes eixos, ao mellor. Bueno, a tema da industria que comentou agora Lucas en profundidade, logo a cuestión de política social, sí. Vivenda, cultura e lingua, máis ben lingua que cultura, e, bueno, esas 4 liñas, non se me queda algo. Sí, sanidade tamén, pero, bueno, vinculado entraría moito en política social, sí, o tema de residencias, o sea, a política social colmou bastante do debate. Bueno, como entende o goberno da Xunta actual a súa política social. No, pero entrou no marco, imos fazer un poquinho unha crónica do que foi, non? Entrou un pouco no marco do BNG, da oposición, de feito hasta rematou o discurso falando de facer Galicia grande en grande, que de feito, bueno, hasta hai un corte aí en redes que subiu o BNG de Ana Pontón dicindo, se verán moitísimas veces, Galicia en grande, Galicia en grande, Galicia en grande, pero Rueda é Galicia en grande, e dixo no Parlamento. E logo, bueno, por ir avanzando tamén, falamos xa de Armando Gea, imos logo con Besteiro, que foi o seguinte persoa a intervir pola tarde. Sí. Besteiro, basicamente presentou, empezou como achacándolle, tirou das frases de moita festa, pero pouca cousa, non? De que celebraba moitas cousas, pero que realmente que era todo autobombo e que non había cousas reais. E logo tamén, parte importante do debate, máis alá da parte das propostas, tamén falou un pouco de contrapuxo digamos, a Rueda con Sánchez, de que Rueda non propoñía nada e que realmente cando el falaba de propostas desde o PSDG, que Rueda lle respondía con Sánchez. Entón foi un poquinho a súa intervención, non sei como valoras ti brevemente. Eu creo que o que mencionabas ti é algo que tamén que se me olvidou mencionar, que é algo que tamén como que se centraron na oposición, non? É o tema do autobombo de Rueda, é dicir, falábamos ti e eu o tema de que Rueda nese sentido tiña que ter certo cuidado, porque é verdade que este tipo de actos, eu sinceramente, dende un punto de vista profesional, hai que felicitalo, porque é un acto moi ben feito, é un acto que presenta a xente que pode ser demasiado, non? É verdade que se falou de que podía ser demasiado, non? Hai que saber poñerse límites. É dicir, a miña opinión é que o formato está ben escollido, o que pasa é que non podes facer un diario de Patricia ou el programa de Toño Moreno cos cartos de todos e máis entender a política social como limosna e expoñer a xente que é perceptora de axudas sociais dese xeito a dar a gracias a Dios e a la Xunta como se fora isto un país tercermundista e xeramos latino, un país subdesenvolvido de algún lado, o sea, tan populista me refiero, non era por apuntar a ningún punto do continente, non, pero eso. Ese é o punto que certamente podemos comentar que a oposición entrouse moito nese autobombo e digamos, nesa imaxe de Rueda como un líder casi, dicía Pontón, absolutista, non? É dicir, un líder que basicamente está ensalzando como o gran salvador desta terra. É verdade que é un punto, o que vimos dicindo, é un acto moi ben feito, é un acto que a idea é moi boa, é dicir, é así, os políticos actualmente teñen que facer este tipo de actos para conectar emocionalmente ca xente, para simplificar tamén a forma de gobernar, non?
simplificarlos nestes actos, que están moi ben, con esas pantallas LED espectaculares que agora están tan de moda na política e que son geniales para comunicar, pero hai que ter certo cuidado a que non te aconteza o que aconteceu no propio bipartito, que lle acusen de demasiado presidencialismo, ¿no? Demasiado... Como que demasiada... pomposidade, igual, efectivamente, tamén, e egolatría, e... centráronse tamén no gasto, o tema do gasto. Foi unha crítica que a min pareceume como se cambiaran as tornas na época do bipartito. E tamén novidosa na esquerda, non, galega, que sempre... bueno, eu... Home, faloso moitas veces, pero que realmente un momento no que Touriño, unha vez perde as eleccións, pon pé en parede e saca a relucir todo, pero a esquerda sempre evitou falar de ese tipo de cuestións, polo tema de malgastar fondos, de, bueno, de presumir de X cousas, ou de atacar a Rueda, pois, polo que a dereita galega atacou ao bipartito e ataca diariamente aos gobernos, pois cae nas cidades, non? Desas tipo de cuestións. Pois agora tens Compostela e Inés Rei en Coruña. Efectivamente, é verdade que por aí, pois o mellor, pois pode ter cuidado o Partido Popular, porque é algo que tamén funciona co seu electorado, pode ser algo máis transversal. Todos sabemos que a cidadanía non lle gusta tampouco que os cartos se malgasten, menos en actos para os propios políticos. Entón, bueno, realmente... No, e máis, quero dicir, bueno, está un pouco un modo de chanza, non? Pero, e máis cando non invitas a moita xente, quer dicir, un acto bo en Galicia, faise en Montefaro, ponse uns pinchos, un bo pulpo, pero non se fai un acto aí con pantallas LED nun sitio sin invitar a xente, jolín, eso, a xente non lle gusta que non inviten ás festas. Iso é verdade. De feito, mira, ainda falábamos hoxe o tema de que a min cada día Rueda, falaban de que viñamos, por exemplo, escoitando a Radio Galega e dicían que Rueda era diferente a Feijóo, ¿no? Que parecía que iba a ser o mesmo que Feijóo, que iba a ser algo igual a Feijóo. No, de feito, ata un deles decía que era súbdito, o sea, como que iba a estar atado a Feijóo. Dicía, eu pensaba que tal... Sí, que iba a estar atado, pois fíjate que a min, despois de ver hoxe o debate, sin ser a parte final, que é verdade que volveu a centrarse moito no tema madrileño, e aí sí que é verdade que o que dicía Besteiro, ¿no? Que cada vez que lle di algo, respóndelle Sánchez. Bueno, pois eu vexo cada día que para a min Rueda cada día pareceseme máis a Fraga. Fíjate ti. O sea, empezar a reclamar competencias, empezar o discurso reclamando competencias, un perfil máis cercano, ¿no? Máis emocional, máis de como de romerías, ¿no? Antes eran as romerías, agora son uns actos con pantallas. De feito, a campaña, non sei cal fora, pero que levaba por aí un bus, non? Efectivamente, a última. Ou cañas, non? Levaba cañas, unha food truck ou algo así. Na última campaña, un ano antes, o Partido Popular pon en marcha unha food truck e é un pouco ir cos tempos. O que antes era levar a xente ás feiras, que siga habendo feiras e a xente siga indo ás feiras, para levarlle pois unha food truck e tal, e bueno, pois levar ao teu programa político, pois tomando unhas cervexas sin alcohol, dicían. E nada, pois eso, que falábamos tamén que realmente a min, un pouco igual unha exageración, a comparación, esa época eu non a viví con intensidade, pero un pouco recordaba este Pontón Rueda a un Messi Cristiano, a un Fraga contra Beiras, non? O sea, é verdade, salvando as distancias, obviamente, e os tempos nos que vivimos, pero, bueno, son dos personas con amplo calado político dentro do seu electorado, do seu partido, con poder, con legitimidade, e tamén, pois, que lles espera unha longa trayectoria, imagino. Bueno, Pontón, o sea, son ambas persoas con... A Galicia valora moito os legados longos, non? Pontón leva 20 anos en política, Rueda leva outros tantos, ou máis, incluso, creo. Bueno, me refiero en política non, pero en postos de xestión e tal, bueno. Pero, quer decir, que son persoas con trayectoria longa en política e que parece que a min apúntame que vai para tempo. Bueno, depende do que pase, non? Sí, veremos o que acontece, pero eu creo que o que era a novidade nas últimas eleccións confírmase. É dicir, a novidade nas últimas eleccións era que Rueda versus Pontón, é dicir, un cara a cara total, unha polarización, por así dicirlo, non? Polarizar entre os dous grandes proxectos,
eu creo que isto vai a continuar. É algo que o propio Partido Popular como que facilitou na campaña e sigue facilitando. É dicir, realmente eu penso que o Partido Popular sabe que ten que confrontar co BNG principalmente e, de forma secundaria, non confronta co PSDG, senón que cando confronta co PSDG está confrontando con Madrid, está confrontando con Sánchez e co Partido Socialista Obreiro Español, é dicir, en algo totalmente diferente a forma na que se confronta con Pontón a forma na que se confronta con Besteiro. Foi para ti o top faime un pouco, bueno, a ver, son 5 persoas, 6, pero o top 3 de parlamentarios hoxe, de intervencións de hoxe. Top 3. O sea, para ti, bueno, dos 3 portavoces, bueno, sí. Bueno, non. Dos 3 esperantes a Xunta, para ti quen gañou o debate? Para min, gañar é moi complexo, porque realmente quen gaña un debate? O que ten razón ou que realmente está facendo o que quere o seu electorado e vai a manter o seu electorado? E para min gañar un debate é conseguir máis electorado ou cambiar a dinámica. Pois que che gustou máis hoxe? Que me gustou máis? Home, Alberto Pazos con diferencia, pero porque é diferente. No, pero, no, agora fora bromas. Pero entre os tres candidatos... Un top 3, eu direi que para min o top 3 é, e diría sin orden, eu se fora o Partido Popular de Galicia, o top momento de Rueda é pola mañán, é dicir, un momento no que non estás metido no debate, na refriega, ademais, estás presentando propostas, medidas, e todos os datos de que Galicia vai fenomenal. Ese é o top momento para o Partido Popular. Un momento no que poden presentar o seu proxecto, o estilo Rueda, a Galiza en grande que agora tío o Partido Popular. Outro momento potente, por exemplo, para o BNG. Pois eu penso que o top momento do BNG, claramente, sin ninguna dúbida, é o momento no que Ana Pontón empeza a dicir medida de tal, nada. A súa palabra non vale nada. Ese é o momento máis potente do BNG. E aparte por rompedor e innovador, con respecto totalmente rompedor en canto a era algo que non se... O que levaba tempo sin facerse, igual, non sei. É que eu non recordo BNG falando de que a... Palabra de Rueda non valese, non? Sí, que a palabra do Partido Popular non valese. Evidentemente, o sobreentendes, pero tan directamente... No, pero en boca de Ana Pontón, sabes? Sí, eu creo que tamén ven influenciado polo que pasou pola mañán, non? Pola mañán moita proposta, moita promesa, e pola tarde Ana Pontón colleu e dixo, pois agora vouche sacar todo o que non fixeches e vou dicir que a tua palabra non vale nada. E aí hai uns segundos que me extrañaría que o BNG non o subira. A verdade é que non mirei as redes sociales do BNG, pero podo apostar, e se non o subiron... No, pero imos mirar agora. Se non o subiron, escribimos yo un mensaxe directo, porque, a ver, é un momento potentísimo, o sea, é dicir, un momento que tes que publicar, porque é un momento no que Ana Pontón empezaba a dicir 5 ou 6 medidas, e dicir... o que prometeches disto, nada, non sabemos nada, de que me vou creer o que me estás prometendo se despois non me vendes nada. E despois eu diría que... Realmente que é un pouco o mal da persoa que chega a un debate así, que leva gobernando tanto tempo, non el, pero bueno, o seu partido, entón ten moito, volvendo a frase de Yannick, dos 15 anos de boa xestión para valorar. Claro, tes moitas cousas que fixeches mal, ou moitas vergoñas que tapar, entón iso é onde a posición que saca os colores. Iso pasa a todo o mundo. E lástrate tamén de cara ao que ti propoñes para o futuro, é dicir, é onde a posición pode facerse máis dano. Efectivamente, e ao final, por exemplo, unha das súas grandes promesas en campaña, eu recordo que foron as vivendas que vai a construir. Mirando os datos da vivenda construída en Galicia, ten que cambiar a cousa, porque é verdade, é unha realidade que fai 5, 6 anos aquí ninguén estaba pensando o grande problema, o problema top 1, que cando sacan o CIS ou calqueira sondaxe demoscópica din, este é o grande problema, a vivenda empeza ou é agora, pero no seu momento non era, entón evidentemente iso tamén vai ligado aos recursos públicos, é dicir, os recursos públicos van ao que a xente máis lle está interesando, ¿no? Porque ao final iso son votos. Bueno, veremos como termina o tema da vivenda, se construen esas vivendas, se non se construen, e aí o BNG pois pode atacar moito
o tema de que Rueda pois non cumpla e de que a súa palabra non vale nada. Por outra banda, top momento de Besteiro. Bueno, pois eu diría que o top momento de Besteiro poderíamos dicir o momento no que realmente ponse a dicir que basicamente Rueda é o que lle leva a ese que Rueda está máis centrado a Madrid, non? Como dicir, como no momento en que lle empeza a dicir que me falolle dun problema e vostede respóndeme Sánchez. Pois é un tema que aí influe, dicir, é un momento moi potente de Besteiro, un momento no que lle está dicindo que aquí o que me vou a Madrid non son eu, eres tío que se vai a Madrid, eres tío que cada vez que che falo de algo, sexa de Galicia ou sexa non sexa de Galicia, vas a Madrid. Outro momento, evidentemente, o tema da débeda, é dicir, estamos falando de 4.000 millóns de euros. É verdade, todos sabemos o debate que hai co tema da condonación da débeda, o debate que se os independentistas son os que conseguiron isto, e basicamente aceptar isto é aceptar algo totalmente desigual para Galicia, non queremos, tal, bueno, pois veremos, non? Evidentemente, xa digo, son 4.000 millóns de euros. Iso é moi potente, dicir que ti consigues 4.000 millóns de euros para Galicia, para que Galicia non teña que deber 4.000 millóns de euros, pois evidentemente é un momento tamén moi potente. Pero eu penso que o momento máis potente de Besteiro pode ser ese momento no que lle di que o que leva o Marco a Madrid é o señor Rueda, non son eu, e vostede falame todo o rato de Sánchez. E o todo momento do GEA, pois eu creo que ese momento no que divide os fondos europeos en 4. O momento no que define os fondos europeos en 4 e di, pois, por regla de 3, a Ourense tocalle tanto. É dicir, e ao final o que ten que facer o GEA, é dicir... Sí, pois está ali. Evidentemente, é dicir, o GEA ten que chegar agora nas redes sociais de Democracia Ourenseana, ten que haber un clip do GEA dicindo pois Ourense merece tanto diñeiro porque somos 4 provincias, tocamos a 4, pois se son 50 euros, pois tócame tantos. Bueno, son moitos máis, evidentemente. Fora bromas, é un tema tamén moi serio, non? Evidentemente, pois aí hai uns fondos europeos que son moito diñeiro para as administracións e que evidentemente a Ourense poden vivir moi ben, e aí pois ten que estar o GEA tamén pois reclamando. No, sí, que o panorama vai cara. Parece que está en o panorama ben. Bueno. Entonces, No, pero no, é serio, ao final o interior de Galicia, igual que evidentemente precisan esos fondos pois para ser actividade económica, fixar poboación e tamén, pois, bueno, que Galicia lle vai ben, que o queremos todos, non? Sí, evidentemente, que lle vai ben a todas as provincias e que Galicia vaya para diante, que eu penso que é o que ao final queren todos no Parlamento. Non creo que ninguén vaya ao Parlamento. Bueno, pareceume de Pazo realmente tamén interesante cando chegou e cando empezou a falar, creo que foi daquela, e dixo calquera que vexe este debate, e é certo, calquera que vexe este debate, estamos en dos realidades paralelas. Dicir, eu contolle, e bueno, de feito Besteiro tamén falara, e creo que Ana Pontón, do tema do telexornal, do tema das gafas do telexornal, de non ver, de veras o mundo de Rueda, ve o TVG, e o mundo da oposición como que ve todo está mal. Entón, como, a ver, é algo normal en todos os países, pero realmente é chocante que, bueno, igual é dicindo unha gilipollez, pero que nunha sociedade tan pouco polarizada como a galega, dentro do que é Europa, pois que somos máis tranquilos. Evidentemente. Por poñer un dato así, para complementar o que ti dis, hai datos en Estados Unidos que falan de que hai xente que se o seu fillo se casa cunha persona de outro partido o desterra da casa. O sea, imaginade no punto no que están certos países en comparación á sociedade galega que non está para nada por ali. Tempolarización, pero non estamos nese punto. No, e ademais é eso, como curioso que realmente nun país tan que realmente, pois comprando o Marco PP, pero é así, con sentidiño, estable, tal, dice Rueda, gobierne, pois que realmente pois caixas en realidades paralelas. Que, bueno, fala de que hai pois, un sistema que sinala pois, moitas veces Roy Pérez Vila, o consultor, tal, do tema do que camiñamos, ou el pensa que camiñamos cara a un bipartidismo nacionalista, non? No que haxa dúas alternativas de goberno
que, bueno, el non tan en conta o PSDG, entón, co BNG e o PPDG sí, principalmente disputen a hexemonía. Caixa un novo bipartidismo en Galicia. Sería unha novidade total no sistema político galego. Sí. Porque, evidentemente, sempre falamos de que o Partido Popular era o que disputaba esa hexemonía, non había un partido que se acercara tanto. Se o BNG é capaz de seguir subindo e de disputar a hexemonía, podemos falar de que a política galega cambie para sempre. É dicir, un cambio moi realmente, sustancial. Eu creo, e o primeiro programa de Carretando era sobre a hexemonía do PPDG, e eu creo que o PP, agora mesmo, en Rueda, está tomando as medidas, bueno, aparte de por convicción e porque quere que Galicia lle vai ben, pero, é dicir, tiveron 15 anos para pedir competencias, quer decir, non é outra cuestión de tal, non? Entón, é porque realmente hai unha alternativa e a hexemonía está en disputa. Dicir, eu penso, nunca estivo tan en disputa a hexemonía do PP de Galicia, porque, aínda cando, dicir, houve gobernos, contadas excepcións e honrosas, de cambios de gobernos. Eu creo que sí. A ver, pero que a hexemonía do PP estivese en disputa, tan non, a ver, eu creo que é que aínda non estamos no punto no que a hexemonía do PP este en disputa. É o que creo eu. Aínda non chegou ese punto. Creemos que pode chegar. E todo indica que pode chegar. No, pero realmente porque o PP se preparou para iso e está facendo cortalumes. E, o sea, e a opción de disputar non a hexemonía, senón disputar un goberno foi o ano pasado en febreiro. Pero eu penso que agora mesmo e o PPDG ten xente brutal, traidores, e xente, cuadros políticos que son potentes e que reconocen esa situación. Entón, realmente, porque viron en risco realmente a súa hexemonía. Non a hexemonía é unha palabra moi grande, pero é que eu creo que non se fala, eu non falo solamente dun cambio dun goberno, ao final un goberno é algo esporádico, é dicir, houve xa un goberno de coalición recentemente, hai xa seus anos, fará, claro, entonces houve un goberno do PSDG e do BNG e foron quen de lograr a hexemonía en Galicia e impulsaron medidas transformadoras moi importantes e avanzadas para a época que agora, é dicir, no plano, digamos, medioambiental, industrial, pero realmente lograron, inventaron a hexemonía, non? É dicir, quen tivo realmente máis, o sea, fora do que a gobernanza, indo ao ideolóxico e ao político, non? A ver, isto é un pouco unha cousa que está salindo da miña boca así sin pensarlo moito, non? Que igual digo gilipollez, pero como que realmente quen marcou máis o que tivo que facer o PP? Quen marcou máis o camiño o que tivo a adaptarse ao PP? A oposición de hoxe, o BNG hoxe, Ana Pontón hoxe me refiro a estes días recentemente, os últimos anos, o bipartito daquela que realmente, dicir, vamos poñer o caso, non? O Feijóo gañou as eleccións en base a opoñerse frontalmente e a derogar, como que volve a querer derogar o sanchismo, a derogar o taurinismo. Sí. Vale, perfecto. E gobernou en base á oposición á oposición. Vale. E hoxe en día Rueda realmente está aplicando medidas casi socialdemócratas, bueno, con tintes liberales, neoliberales, lo que sea, pero están mercando os marcos todos, que despois fai o que lle dá a gana, porque obviamente ten maioría absoluta, e fai, ao final o PP non vai ser o bloque, nunca, e nin o bloque ou o PP, por moito que dixeran que se vas ao centro que era o PP, non, eres o bloque e és un partido transversal, igual que o PP, un partido transversal, porque un partido que podes chegar a ser transversal. Bueno, pero me refiero a un partido que ten, o bloque tivo 500.000 votos, non, nas últimas eleccións, ou estou me fumando, vale, e o PPDG tivo 750.000, ou, bueno, non sei, os que tivera, dos partidos que teñen tantos votos son partidos transversais. Bueno, eu non diría tanto. Non, mellor non o partido, a organización, pero me refiro a nivel ideolóxico, o sea, as eleccións son unha foto dun momento puntual dunha sociedade. Vale, entonces, non din nada, pero realmente, cando hai dos modelos tan claros que se opoñen e que compiten entre sí, para min, o sea, demostra iso, e que non sei, que sí que hai esa disputa hexemónica. Igual nos últimos anos de Fraga estaba nesta situación tamén, non o sei, de poder alcanzalo cando Beiras estaba no seu pico. A ver, eu non o sei, eu son novo, ti tamén és novo,
e Eu o tal. que considero é que, vamos a ver, estamos nun punto no que o BNG pode chegar a ser transversal, porque para min ter 300... Que te vote o 30% da poboación non é ser transversal. Transversal é que te vote o 50% da poboación. Ou o 60% da poboación. Da poboación ou da xente que vota? Da xente que vota. Vale. Da xente que vota. Outra cousa, ser transversal é que no teu electorado a esa xente tanto moi centrada, é dicir, que chegues ao punto, se eres de dereitas, Ti crees que o BNG... se eres de dereitas, que teña xente que se pon no 4 na escala ideolóxica e te vota, e se estás na esquerda que teña xente que se pon no 6 que te vote. Para min iso é ser transversal. Pero eu non falo tampouco da transversalidade ideolóxica, de decir que creo que sí que houve xente de esquerdas e de dereitas que votou a uns e a outros, porque sí, sei de non xente, tan... ti vas a concellos nos que goberna un partido de esquerdas ou un partido socialdemócrata e despois unhas eleccións xerais ou unhas autonómicas o sentido do voto cambia totalmente. Entón, quer decir, e as eleccións, o sea, Feijóo e Rueda nas eleccións autonómicas é que sacan resultados en sitios que son progresistas. Ou que teñen tendencia progresista. A mellor non nunha cidade, joder, en Vigo, pois arrasou o Bloque e foi histórico. En concellos onde o Partido Socialista goberna, o Partido Popular gaña. Eu o que vou é a cuestión, pero eu vou a cuestión de clase, é dicir, todos os partidos teñen votos, as clases pois están difuminadas, o que sea tal, pero me refiero, isto deixo motellado nunha entrevista que lle fixen encarretando. Dicía que o PPDG, o sea, cando estudamos a hexemonía do PPDG, dicía que era transversal, que lle votaba tanto o labrego como o banqueiro. E ao final, o Bloque, pénsalo, e eu penso que nas últimas eleccións, co discurso de Ana Pontón e con ese cuestión propositiva e con esas ganas de cambio, que lle votou, ao mellor menos, pero un señor que vive no rural, que é maior, unha señora, pois, sobre todo señoras, pois tal, e tamén pois un chaval que montou unha startup e que le mola pois que Galicia tenga máis autonomía e independencia. É un pouco eso, e que ten pois unha empresa pois tocha, non o sei. É dicir, cambia un pouco a dinámica do que é, e tamén o BNG fixo por iso, porque, o sea, Ana Pontón non vai visitar Inditex en Coruña porque... É verdade, o BNG está nun punto de transversalizarse, pero eu penso que transversalización... Pero a miña cuestión... E o que considero eu é que o BNG pode ter camiño para ser transversal, pero ten que seguir con ese camiño. O que dicías ti, por exemplo, do tema do bipartito. Eu penso que o bipartito tivo oportunidade de chegar a ser transversal. Para ser hexemónico. Pero, se volvía a gañar unhas eleccións, eu creo que sí. Sí. O que dicías ti, somos xóvenes, non vivimos ese momento, pero polo que se ve, evidentemente, eu creo que se ese canto cae do outro lado, moi probablemente o Partido Socialista podería chegar a tentar a como mínimo chegar, por exemplo, aos 30 parlamentarios. Chegar aos 30 parlamentarios, que xa é... Chegar aos 30 parlamentarios quere dicir que tamén... Ollo, que isto hai moita xente que non o ten en conta, pero se te chegas aos 30 parlamentarios o Partido Popular baixa en voto, o mellor estás ti con 30 e o Partido Popular con 34. Iso é unha barbaridade. En Galicia, falando en Galicia, porque é un partido que nunca baixou dos 36, 35, sen contar as primeiras eleccións e demais. Pero, o sea, estamos falando dun partido que ten moitísimo voto. Entón, claro, ti posicionarte o mellor pois nos 30, pois houbera sido un punto houberas chegado se houberan gañado esas eleccións probablemente. Pero porque a mentalidade tamén no propio Partido Popular houbera sido diferente. É dicir, o Partido Popular no momento en que gaña no 2009 pode comezar o que decías antes, os liderados longos, as dinastías. Pero a hexemonía perdeu algunha vez o PP en Galicia? Teñen que darse unhas condicións para que perdan. Perdeu algunha vez? No. Perdeu o goberno, pero non a hexemonía. Claro. É un pouco que digo... É que ese é o tema. Para min o PSOE é hexemónico en España. O PNV é hexemónico no País Vasco. Sí. Convergencia é hexemónico en Cataluña. No seu momento, agora Junts. Bueno, Junts, pero quero dicir, falo de converxencia porque, porque ahora mismo, Salvador Illa é presidente da Generalitat
por moitas cousas, pero tamén pois, por marcar o sea, porque fixo unha campaña, pero tamén porque ao final está gobernando como se fora unha persona de converxencia. Sí. A ver, eu considero que teñen que darse unhas condicións, é que non depende todo solo do propio BNG, tamén depende do Partido Popular, porque aquí depende de todos. No, e do PSDG tamén, obviamente. Isto, para que a xente entenda, en símil, isto é como a Fórmula 1, basicamente. Ti podes ter un coche que sexa o terceiro coche máis rápido. Podes ter unha mellora que te faga ser moito máis rápido, pero se o resto tamén trae melloras, a situación queda igual. Entón, ti tens que facelo moito mellor que os outros. Entón, por iso, se o BNG quere conseguir a hexemonía, e aí temos que ver se realmente quere ir a pola hexemonía, e se realmente quere ir a pola hexemonía, e se todo o BNG quere ir a pola hexemonía, que tamén é unha grande pregunta. Vamos a ver. Se queren posicionar o debate en quen defende mellor a Galicia, se o BNG ou o Partido Popular, evidentemente va a pelexar pola hexemonía, pero iso repercute nunha serie de consecuencias que ten que facer o BNG, non? Sí, pero o que non pode ser, repetindo un pouco similar que fixes ti, competir contra un Fórmula 1 con unha minimoto e teu tío mecánico que che cambia as rodas, xa con rodas de desguace. Sí. Evidentemente. Non podes pretender ganar unha carreira con esas condicións, entón tamén tens que tomar en serio a carreira. Ou a mellor é que non vas ganar. É que o BNG, se quere loitar pola hexemonía, estamos falando que está loitando contra o Partido Popular de Galicia, que para min... E contra o Doña PSOE. Las dos máquinas máis perfectas... Para min, bueno, pero o PSOE en Galicia sofren máis. No, pero me refiero... En Galicia o Partido Popular é a organización por excelencia. É dicir, unha das mellores organizacións políticas que pode haber. Eu diría que en Europa. Sí. Podemos dicir en Europa. Bueno, a ver, o PNV é moito PNV. O PNV é moito PNV, é verdade. Pero estamos falando dunha organización que chega a todas as esquinas. O nivel de capilaridade do Partido Popular. Xa, pero... O nivel de organización que ten. A experiencia tamén. Aparte, os anos de goberno. Mérito... Porque aquí isto parece que solo é... Cambias de goberno, sí, cambias os cargos todos e listo. No, hai cargos que levan moito tempo traballando co Partido Popular, que non son cargos que deciden os políticos, son cargos que non ten que dicir que o Partido Popular puxo aí esa xente de funcionario de carreira, demais, non estou dicindo iso. O que estou dicindo é que é xente que leva moitos anos traballando co Partido Popular, que está acostumbrada a traballar co Partido Popular, e que no momento en que ti entres, se entras, é unha dificultade añadida. Estás entrando con xente que está acostumbrada a traballar con outro partido. Iso é unha dificultade añadida que vai a ter calqueira que entre no goberno galego. Sí. Iso é unha realidade, pero que iso pasa, vamos a ver, iso pasa en todas as empresas. Se tedes un xefe que leva 30 anos coa empresa, pois ao final, vamos a ver, estamos falando dun momento no que ti entres a gobernar a empresa que os traballadores van a estar acostumbrados a unhas cousas, van a estar con eses vicios, e ao final, pois, tamén tes que adaptarte a iso. Entón, bueno, o que dicimos, o BNG pode chegar a disputar a hexemonía? Sí, pero hai que seguir. Tivamos aquí un debate potente sin contar a conta do debate da autonomía. Isto non tiña que ver co debate do Estado de Autonomía, pero... Non estaba na escaleta, non tiña nada que ver, pero bueno, é un tema para un programa, é chulo. É un tema para un programa porque é un tema de cara a futuro que cada un ten unha opinión diferente, porque estamos falando de cousas que nunca pasaron. É dicir, estamos falando de algo que nunca pasou. É dicir, o Partido Popular perdeu as últimas eleccións que perdeu por que? Nada, por uns votos, por un parlamentario. É dicir, isto é moi complexo. Creo que por un parlamentario, sí. No 2005 perderon por un parlamentario. Creo que 2. O sea, pero é un parlamentario que vira, en plan. Eles estaban en 37 e os outros en 38. Bueno, igual, sí. Sí, eles estaban en 37 e os outros en 38. E no 2009 o que cambiou foi que o Partido Popular puxose en 38 e os outros puxose en 37. Claro, a situación é complexa. É dicir, que aquí non vamos a mentir a nadie. É dicir, a realidade é que o Partido Popular é unha máquina de gañar eleccións por todo. Pode ser pola súa forma de gobernar, pode ser porque lle guste a xente a forma de gobernar do Partido Popular,
pode ser, hai a xente pois, que lle gusta a forma de gobernar do Partido Popular. É así, o sea, non é máis, é que, vamos a ver, é que non vamos a poñer aquí a dicirnos que, non, é que a xente tonta vota ao Partido Popular porque se dedican a ver a TVG todo o día. Non, hai xente que, pois, se dedica a ver todo tipo de medios que ten unha opinión formada. Poir eso, e da Madrid, este non é o vosso medio nin o voso espacio. Non, é dicir, non vamos a dicir cousas que queiran escoitar de, mira, é que a xente non sabe votar e non, porque non é certo. É que non é certo, é dicir, se o Partido Popular gaña eleccións será pois porque o está merecendo gañar as eleccións. Con súas peculiaridades, claro que hai as súas peculiaridades, pero, amigo, os votos son os que son. É dicir, ou nos poñemos a denunciar fraude electoral, como fan noutros sitios, ou é que non hai máis. É dicir, se a xente vota ao Partido Popular, pois a xente vota ao Partido Popular porque considera que é o partido que ten que gobernar Galicia. Pode cambiar? Pois claro que pode cambiar. O BNG pode conseguir que iso cambie, pode conseguir que a xente se replantee e dicir, oye, pois mira, pois a mellor Galicia falle falta un cambio. Pois pode ser. E, bueno, se o consiguen, pois estaremos aquí para contalo, para analizalo e para ver como realmente o conseguiu. Pero, bueno, xa digo, un debate centrado en Altri. Sí. O gran titular. Sí. Altri e no que realmente Altri é promesas, sí. Basicamente, diría eu. E non un debate que moitas veces dice, pero realmente, a ver, non sempre é certo. E neste caso penso que sí, porque penso que gañaron todos, non? Sí. O sea, todos sacaron proveito das súas movidas. Vamos a ver. Ninguén saiu fatal do debate, polo menos a curto prazo. A medio prazo, a mellor podeche pasar factura e ligarte a Altri 100%. Podeche pasar factura e celebrar que o Estado non poña cartos en Galicia con X movida. Vale, sí, pero o debate en sí penso que foi ben para todos. E incluso Armando Gea, que pode ser un pouco o verso libre un pouco de todo, cumpriu o seu papel, o que dicías ti. Entonces, eu penso que foi un debate. Un debate tal, a ver, é que para que a xente entenda, ti agora, para salir mal dun debate, actualmente, eu considero que tens que marcarte un Biden. Sí, quedarte en blanco. Quedarte en blanco. Sabes se chove ou canta o sol, sí. Claro, é dicir, no punto no que xa estamos en debates ideolóxicos que podes considerar unhas propostas e outras. E que aparte que a día de hoxe case que xa vale todo. En plan, co tema do trampismo e tal, como que se abriron moitas cuestións máis, digamos, pode ser. Se teñen ajustado. Pode ser. A ver, ao final, vamos a ver, o que dixen no top, todos sacaron un clip para as súas redes sociales, é dicir, aquí ningún se quedou sin clips para as súas redes sociales. Ao final estamos falando dunha dinámica de debate que dache moita liberdade, ninguén te interrompe, é moi difícil que acontezan situacións así moi, como dicilo, pois cousas que pasan nos debates electorais, que todo o mundo ten o micro aberto e poden pasar sempre cousas. Pero aquí, por exemplo, pois Ana Pontón ou Rueda mismo, ou Besteiro ou Ojea, pode preguntarlle a quen queira algo e non vai responder, sabe que non vai responder, e ainda que responde non se lle vai escoitar, o sea que total é iso unha proba do que é o debate parlamentario, que é un debate pois moi, como dicilo, un debate moi, a ver, foiseme agora a palabra, pero moi... Previsible. Sí, estándar. Previsible, que é moi ideolóxico, moi de pensar... Pero está ben, e con isto ximos rematando, está ben, bueno, se queres considerar estimamos, pero bueno, está ben que haxa realmente debate ideolóxico, porque había anos que parecía que non había. É verdade. Que se falaba só de xestión, que non sabías que xestionabas, e agora falas tamén de ideas e de cuestións políticas. E unha boa nova tamén é que o Madrid que determinou tanto as eleccións galegas, por así dicilo, a verdade é que eran unhas eleccións que tiñan tamén a súa importancia en Madrid, non polo tema de Feijóo, pero como que hoxe volveu moito marco a Galicia, bastante. Sí. Non todo completamente, pero bastante. Pero falouse de Madrid, pero sempre, con marco en Galicia, casi sempre. O 90% das veces. Eu, do que vin do debate... Foi un debate de Galicia. Exacto, entonces cumpliu o seu cometido, todos contentos. E nada, bueno, pois moitas gracias, Lucas, por estar con nós hoxe. Nada, gracias aos que nos miraron hoxe, que foi así todo moi improvisado, pero bueno,
no futuro xa virán cousas máis interesantes, máis chulas, seguro. Sí, máis preparadas. Tamén, máis con máis preparadas, tempo, con máis con máis convidados, no plató que temos aí, que está, bueno, xa vos lo ensinarei, tal, está en proceso, non é, en plan, non é un gancho, é verdad, o sea, non hai trampa nin cartón, isto non, para nada. Entonces, nada, bueno, que grazas por estar con nós e por acompañarnos nesta noite, pois xa pasan, diría gallos, 7 minutos das 12 da noite e nada, pois faremos máis directos nos vindeiros días, igual pois ás mañás, ás noites, veremos un pouco analizando, pero un pouco tanteando pois que tal vai o tema, se vos gusta e nada, pois esperamos tamén que nos digades en comentarios, a veces a posteriori, ou tamén pois, agora o chat estivo un pouco inactivo tal, e que nos digades que vos parece, se vos gusta, e tamén, eso, teremos máis pluralidade. Hoxe foi un pouco así improvisado, pois, eso, a idea era ir ao Parlamento a facer uns vídeos e tal, e ao final pois, estamos aquí no local, no local, pois facendo un directo, fixámoslo pola mañá, non quedou grabado, viu xente e tal, pois que nos virostes pola mañá e á noite, moitas gracias, ao que á noite moi ben, genial, agradeceremos vos moito, e nada, e bueno, pues con isto nos despedimos e nada, moitas grazas, boa noite e bo descanso.